O paso de Bruno pola comarca do Barbanza deixou varias incidencias, entre as máis graves a caída desta árbore no Parque do Castelo, que non só afectou ás pistas deportivas, senón tamén a varios coches que se atopaban estacionados. Ademais dos desperfectos nos vehículos particulares, resultou danado o peche perimetral das pistas e algún elemento do mobiliario urbano. Afortunadamente, dado que o suceso acontecía de noite e ninguén transitaba pola zona, non houbo que lamentar danos persoais. No resto da comarca, o paso do temporal apenas deixou incidencias, agás a caída de contedores e algunhas ramas e árbores en estradas, como a que une Boiro e Noia. No que respecta ás precipitacións, si provocaron anegamentos en varias vías, posto que foron moi abundantes, chegando a rexistrarse 43 litros por metro cadrado en Boiro e 41 en Lousame. Tras o paso desta forte borrasca, continuará en toda a comunidade a inestabilidade atmosférica, aínda que as frontes serán menos activas.